o Ibrahima Jamba. Reitero que non estaba preparado iso, foi o texto que lle tocou esas cousas maravillosas do destino. Adiante, Jessica. Por estas noites hai cruzadas no comés do Vigue, con mariñeiros que tocan rabeca e entoan cancións irlandesas. Chegan a Charles misturadas como as olvíos do beco, enquanto escreve no seu diario. Tamén hai follas de papel e cartas espalladas sobre a mesa de traballo, dirixidas a familiares, profesores e os amigos, contendo saudades e información científica afeiçoada. A escrita ven acontecendo desde que deixou a Inglaterra. Charles descubriu que era posible registrar tudo sobre a súa propia persoa, por moito extraño que iso que pudese parecer, aventurándose para lá de factos e episodios corriqueiros do día a día no Vigue. Un diario, afinal, podía significar refuxo, conforto do lar, capaz de sustituir familiares e amigos na distancia. Apréndese a lidar con os sentimentos máis íntimos, a serse duplo, a dialogar no silencio con a alteridade de cada un. Son densas e pormenorizadas as cartas para o pai, home que Charles admira acima de todo, así como tamén para o irmán Erasmus, cúmplice das descobertas da xuventude, e para Caroline, a irmá máis bella, sempre protectora e maternal. Agora é o momento de Nico Morín. Só non hai cartas para Fanny Owen, porque está aínda viva a súa última misiva e, se corpo fose, diríase aínda quente. Carta lida, relida e 1000 veces dobrada, por Charles, cifrada nos seus intentos máis oscuros e nas estreliñas. Na verdade, só 2 e non 1, recibidas aínda en terra, en forma de un last adeu, servido por entre mexéricos, londriños e semellantes miudezas provincianas. Charles sabe o que o seu conteudo non pode ser partillado, moito menos con aqueles homes que con el habitan unha fragata da mariña da súa majestade. Quen poidera dicer ao certo se o manto de esquecimento iría descer sobre ele e Fanny Owen como cerrao do deserto africano sobre a illa de Santiago. Que sabía ele sobre illas salvalleras? Para se invocar e vaticinar o futuro de ambos. Ele tamén non tiña culpa de amar tanto viciños e escarabellos. Espirituosa como é, Fanny pode moito ben facer todas as súas posicións que entender, inclusive proxectar un futuro para ambos. A amizade entre eles estreitárase moito nos anos tempos, sen que ningún admitise que calquer cousa máis profunda comezaba a nacer das súas conversas durante os paseos. Nos meses de verão, a amiga costumaba pasar uns días en Demont. Chegaba sempre alegre e sorridente, como o peito e os ollos plenos de noticias e mecánicos de Londres e do condado. Durante as partidas de tenis, ela apreciaba dar moito composto e da elegancia con que Charles corría para un lado e para outro, tentando acertar como con a raquete na bola. Tiña un servicio minimamente convincente, mas sen a agilidade e o vigor do irmão Eras, apenas Fanny era capaz de o facer sair do seu case auto islamento, das proezas físicas e desportivas. Charles estaba consciente das súas fraquezas e da súa falta de xeito nese capítulo, mas iso non lle criaba calquera embarraxado. E ficaba claro que para todos non eran eses desempeños que o atraían.
e que el estaría destinado ás maravillas da natureza e ao benaventurado prazer da descoberta científica. A resposta de Fanny consistía principalmente en rir, maravillada, sobre todo cando insistía con el para que a continuasen a xogar. A pesar do nevoeiro ou da chuviña intransigente que comenzaba a caer, Charles acreditaba que con un treino intenso podría vir a ser un bo xogador. Embora ela lle dese entender que o Kurt non era propiamente o seu espazo de elexão. Nico viaxa agora. Como se parece co siríaco? Mais non é siríaco que é Mustafa. É Mustafa. Ben, pois, de novo o siríaco retorna ao Senegal. Após o xogo sentábanse diante da casa, no xardín, co sol tímido do mediodía a querer romper por entre as nubes. Caterina e Carolina cuestionaban a Fanny sobre as últimas novidades, en cuanto a criada lle servía con un xarro de limonada. O espírito da amizade circulaba en volta, tras o aroma da erva fresca e dos cociñados do almorzo. Fanny Owen era unha figura agradable. Logo, ao primeiro contacto como Charles descubrira. A voz doce e sensual atraía as persoas, que se deixaban seducir por o encanto discreto do seu rosto. Tiña un don sutil para impresionar e facerse lembrada, e sabía xerir habilmente os silencios. Espallaba polos pelos presentes a súa feminilidade e a disponibilidade para ser feliz, antes de seducir pola imaginación. Podería ter sido bailarina, amazona, xogadora de billar ou simplemente apaixonada pola beleza dos espíritos creativos. Tudo coroado con un apurado sentido de humor, que lle permitía encaixarse en cualquier ambiente, incluído o corazón de Charles. Muito ben. Pasamos entón agora a Cristina. Ele parou o rum de Lico e John Cushing, dous indios aracaluces e un yaján da Terra do Fogo, a quen o capitán Pittsburgh rebatizara como John Mistre, Jenny Bato e Fuege Vázquez. Impresionaron o vello siriaco desde o primeiro momento. Desembarcaron na praia, atrás do joven misionario Richard Matthews, ben ávidos por pisar terra e coñecer outras gentes, que non estes europeos, con quen conviven van para máis dun ano. Cumprimentaron en inglés e ele repara como inglesa tamén as súas roupas e os seus zapatos, en corpo de indio. Chegan para esticaren as pernas, após semanas no mar, prontos para un paseo polos alrededores, antes de subiren a vila. Siriaco observa os modos e o temperamento deste improbável grupo de pasaxeiros, domesticado polos ingleses que viaxan tamén no Beagle. Moitísimas grazas. Agora é o momento de Ana Orol, que está moi ben acompañada. Aí está, é moito mellor. Aí está. Esa fotografía, por favor. Esa fotografía multicultural, estilo modelo Burela, son os grandes momentos destes encontros. É o que justamente é por o que se trabalha. Adiante, Ana. John Rushley, a rapariguinha, ven na frente, mirándose para ele, pregúntale: é adiviño, Tigerman? É unha menina de pouco máis de 12 anos, de ollos vivos e afectuoso e aspecto saudável, mas que non se cala un minuto. Traz na cabeza un boné cor de laranxa e un anel de ouro no mão dereita. Ambos ofrecidos pela raíña del aire, Yes, la propia, confirma a menina Pratina. Ofrecidos explica durante unha audiencia de Joven India como rei Guillermo. Dilo repetidas veces, mas para impresionar o vello, que lle responde con innegable admiración e simpatía. O grupo atravesa despois o bosque da Barcea, un camiño sombrío e fresco ladeado de arbores do fruto, nun chao que é fértil a pesar da seca que grasa na illa. Siriaco non dubida que a menina recebeu educación cristiá. Só así é posible falar con tamaña desenvoltura, mostrando permanente curiosidade e inteligencia. O vello sente que un lazo máis persoal o liga a meniña india. Ambos vieran do nada e do nada alcanzaran o convivio de reis e raíñas. Pois a extraña, este mundo que xunta nunha illa
perdida da civilización, dois seres quasi infrahumanos que coñecen a miseria do Fausto, un vello e unha crianza tracidos do novo mundo, salvallen para perto do brillo da realeza europea. Oro deverá rodar os 15 anos, usa luvas peleares brancas, apesar do calor. Tem olhos afetuosos, com um sorriso de boa disposição. 2, 3 índios é quem mais se preocupa com a indumentária. Aquele que só olhará mais o espelho. Tem manter algum diálogo com ele pai. O mais velho dos índios pequenos. Este índio calofé é baixo e forte. Siriaco observa como deixa transparecer alguma pessimismo no olhar. Provavelmente, fruto da mortalidade é o menos sociável dos três. Vieram à terra vestidos como jovens ingleses, talvez para impressionar os locais e impedir que estes o vejam na sua verdadeira condição. Agem como sem tocados pela mão infinitamente boa civilizadora do homem branco. Em breve levarão a mensagem do Cristo inglês aos seus irmãos, nos confins do mundo. Vão por agora, curiosos e receosos, sob o ar denso da manhã, ansioso por ver o movimento do povo pelas ruas, então curioso das coisas e do cheiro da terra, que não terá muita novidade para quem vem de passar um ano na capital inglesa. O sol está no pino, sobre as suas cabeças. O calor expulsa os habitantes das ruas, deixando-as entregas a lítias, trocos, patos e petafanas. Os tres fueguinos observan a simplicidade das cousas da vida, que a vila insalubre e fétida de recorda. Recuperan unha memoria de liberdade da vida sen regras, restriccións ou etiquetas, nin catedrais ou salmos, reis e raíñas. As familias móvense dentro das casas, engolidas pela penumbra das xanelas e das portas. As crianzas choran, asustadas. O grupo observa o misionario Macius, que vai en busca das vendas onde pasa a comprar mantimentos. Siriaco coñece a historia destes tres infelices. As súas vidas, de certa forma, asemexanse, a pesar das diferenzas. Compartillan a experiencia de aprendizaxe dos principios dunha nova religión, nunha cidade húmida e de formas extrañas. Aprenderán novas maneiras de falar e de responder ás persoas, o uso de algunhas ferramentas, rudimentos de arruinalen e mesmo de algúns segredos da agricultura. Os tres indios estaban de regreso á súa terra natal. Siriaco non voltara a ver a súa familia. Vau a instalarse na Terra de Fogo. Levan entre os paramentos necesarios aos actos de salvación das almas, toallas de liño, conxuntos de bandexas, de chávenas e bules para o xaque, copos para viño, pratos de manteiga e chapeus de coco, para alén de un conxunto de mesas de armar. Ben, Ana, coñeces o Nuno Pico? Escoitache falar algunha vez do Nuno Pico? Non. Pois chámase tamén Grande Amore. De Grande Amore escoitache falar, mas o pobre perdeu un nome para coller outro. Grande Amore, como estás? ¿Qué tal? Muy bien. Gracias por contar conmigo. Oye, ¿es Grande Amore o es Nuno Pico? No lo pico antes de nada, gracias. En principio no lo pico, de momento, sí. Vale. Oye, iso de Grande Amore soa moi ben, Un pouco ampuloso, ao mellor, un pouco grandilocuente demais, pero bueno, había que pedir o nome. Oye, é como se foses do Valadouro. Perdón, como se fose? Que digo que es como se foses do Valadouro. Pues, sí, prácticamente, como aquel dice, sí. E agora onde estás?
Ahora mesmo estou en Santiago, no local de ensaio, pero, bueno, estou actualmente vivindo na Coruña, dando un pouco dun lado para outro, seguido, entre tocar unha cousa e outra. Pois, ponlle voz aí a literatura cabo-verdiana, anda. Ben, cando manderes, non? Adiante, adiante. Moi ben, voy. As religións monoteístas formáranse nos desertos. Alimentaranse e creceran reclamando vastidade do espazo amplo para o poder espiritual. Campo para a vida e morte, errancia e degredo. E nos desertos, continúa McCormick, lúcense mesías e seguidores, fiéis e pecadores. Charles ven camiñando na compañía do ciruxán. Ambos seguen o vello siríaco polo leito da sinuosa ribeira seca que penetra esta parte deserta da illa. As rachadas fortes de vento obrigan a voltar as testas, protexendo os ollos da poeira, nunha especie de protesta da natureza, como lle di McCormick, segurando o chapeu. Un vento guardián, defensor das entrañas da illa contra forasteiros invasores. Mais para lá, pica a cidade da Ribeira Grande, e o vello, apuntando na dirección do mar, para Puente. Na verdade, ao contrario do que os ingleses estarán a imaginar, pouco de cidade xa terá por este século XIX entrados, mas, ai Dios mío, non pudiste imaginar pouco de cidade xa terá por século XIX entrados, mas que importante fora, sí señor, para mercadores de escravos e padres orgullosos da súa catedral e da arte da fortificación de Filipe II. A conversa do vello siríaco anima a caminhada. Veio por aí a falar disto e daquilo, cousas da vida e da terra, onde nin sequera naceu, e traen prestada para amar, procriar e criar fillos. Mais, despois de moito escoitaren historias e relatos fantásticos dun home coñecido polo seu silencio, tocou a Charles notar o empeño que o ciruxán McCormick colocaba ao falarlle das súas experiencias no campo da pesquisa e investigación. Facía sempre no xove naturalista. Iniciar a carreira nas Indias Occidentais, tratando de curar o máximo posible unha equipa de ciruxáns da Raíña, contou un surto de febre amarela que diezmou parte da población desas illas. Tivera tamén o privilexio de estudar co profesor Robert Jameson, Historia Natural, Meteoroloxía, Hidrografía, Mineraloxía, Botánica e Xeoloxía durante 6 meses. As mesmas aulas ás que Charles tamén asistira, algúns anos antes, e achara aborrecidos e desinteresantes. McCormick ficara moi amigo de Jameson. Charles recorda, en canto a escoita, que a situación incómoda vivida no Beagle, a preferencia do capitán Fitzroy pola súa compañía, non fora criado por ele. Era apenas un elemento de compañía do capitán, como McCormick gostaba de repetir. Fora criado por ele. Era apenas un elemento de compañía do capitán, como McCormick gostaba de repetir. Se Fitzroy facía cuestión de convidar a Charles para xantar na súa cabina e manter en longas conversas pola noite dentro, o ciruxán só tiña de aceptar a vontade do capitán. Na verdade, Charles fora contratado para iso mesmo e pagaba no seu bolso todas as despesas da viaxe. McCormick aproveitaba o paseo para mostrar ao xove Charles quen era, de feito, o verdadeiro naturalista a bordo. Falaba dos seus proxeitos e estudos en proceso de finalización que tiña en mans e dos profesores con quen se relacionaba. Aconsellou ir con calma se quixese abarcar ese vasto campo que eran as ciencias naturais. Charles escoitou todo, pensando en como as relacións humanas poden ser distantes e estreitas, consoante o momento. A paisaxe á súa fronte abríase nua, case sen árboles. No silencio envolvente, tamén o experiente McCormick se pregunta por que razón merecía este xogo de aprendiz das cousas da natureza máis atención e estima por parte do capitán da expedición que el propio. Non ten nada de persoal contra Charles ou cousa que o vaia. Até o acha bastante inteligente e perspicaz. Ficara, inclusive, agradecido co convite, na véspera, para que ambos viñesen ver unha árbore moi antiga e de grande forte. Grande abrazo para a Coruña ou Santiago, por onde andes. Outro de volta, moi grande. E desde logo, sempre, grande amor. Chao, chao.
A paisaxe á súa frente abríase nua, quase sen árbores. No silencio envolvente, tamén na experiencia, McCormick se pregunta por que Rasao merecía ese xoven aprendiz das cousas da natureza, máis atensado e estima por parte do capital da estilizado que ele propio. Non ten nada de persoal contra Charles, ou cousa que o vaya, até o acha bastante inteligente e perspicaz. Ficar inclusive agradecido co convite, na véspera para que ambos viesen ver unha árbore moito antigua e de grande porte. Charles notárase as insuficiencias de orden práctica, aínda en Inglaterra. As súas preocupacións diarias eran no mínimo triviais, como a cor con a cual debería mandar pintar a súa cabina no Beagle. Quanto ao resto, non tiña dúbidas. McCormick era un cientista fraco e moito ultrapesado. E o mesmo se podía decir dos seus métodos. Na súa opinión, era alguén perfectamente dispensável a estilizado. Mas por ora vamos seguido o trillo arenoso, que así é peor, así ou é por forza das aguas das chuvas, cando demandan o mar. Chuvas de millares de anos, descendo en furia e abrindo ribeiras na rocha dura.